Este é o lamentable estado que presentan actualmente as pasarelas que integran parte da senda peonil existente a carón do río Tambre, debido á súa falla de mantemento. O BNG fixose eco das propias queixas dos usuarios que habitualmente acoden ao lugar, polo que decidiu presentar unha iniciativa plenaria solicitando a súa mellora urxente. Ademais do risco que pode acarrear para os usuarios, representa tamén unha mala imaxe para o municipio, o tratarse dun espazo singular, de gran beleza paisaxística e un dos lugares máis visitados da contorna. É un lugar no que xa ten acontecido accidentes e que ademais pois ten pouca cobertura móvil, é un acceso moi difícil para as emerxencias, non? E nese sentido pois é un perigo que estea neste estado. En ese sentido, pois o que imos facer desde o BNG é pedirlle ao Concello de Noia pois que faga as actuacións pertinentes para, primeiro, poñer este lugar encantador pois como ten que estar, por unha cuestión estética, mas tamén por unha cuestión de seguridade. Os nacionalistas fan alusión tamén á necesidade de poñer en valor o centro de interpretación da Lamprea, ali existente, cun horario máis amplo de apertura, principalmente na temporada estival, para que poida ser tamén visitado. Neste lugar asinouse un convenio entre o Concello de Noia e a empresa eléctrica Naturgy para abrir un centro de interpretación da Lamprea, o cal votamos a favor porque nos parece unha boa iniciativa, mas como se pode ver ao chegar a este lugar, non está indicado en ningún sitio, salvo cando chegas á mesma porta, polo tanto ninguén sabería como chegar, nin saber que este centro de interpretación está aquí, e tampouco hai un horario fixado, un horario para que a xente o poida visitar. O BNG Noiés pide ademais instar a Xunta a que poña en marcha un programa de recuperación da biodiversidade do río, con especial atención á poboación de Lamprea.